vou ir acabando, mon forte. Non dixeron os meus compañeros, e vou non dicir eu, porque falar mal do PP todo o tempo tampouco queda ben. Vou dicir unha cousa boa que ten. Non a vistes vos, pero eu sei, na porque ando por aí todos os días, escoito a xente. Enfréntanos uns con outros. E vin aí un cazador, e voulle dar un ejemplo que se me acordou ao velo ahora, o cazador. Os cazadores andan o jabalí con moitos cas, cada un ten 7 cas, 8 cas, 9 cas, van por aí de caza, collen o oso pelado, pero sin carne, no, a carne vai para outro lado. Xa explicaron aquí que a carne do Partido Popular vai por bancos. Esa vai por bancos. E fíjate que inteligentes son que mandan a carne do chuletón por bancos, tírannos a noso oso, e empezamos a mordernos uns cos outros. Os que están no paro, dice, ese desgraciado de funcionarios, quitarlle esa paga. Os funcionarios dicen, a culpa é dos pensionistas, quitarlle esa paga. Os pensionistas falan mal dos pequenos empresarios, quitarlle esa paga, cerrar máis. E en mentras, a carne no banco e o oso pa Galicia. Que inteligente ese presidente. Non fai nada e enfrenta a todo un pobo e metelle droga no colacao desde a mañá para que todo o mundo non pense na selección. Sí, sí, sí. Droga no colacao. Claro que meten droga no colacao. Abres a televisión, droga no colacao. Escoitas ao presidente, droga no colacao. E por que droga no colacao? Porque nos teñen convencidos, non hai nada que facer. Os políticos son todos iguales. Aquí rouba todo o mundo. A min preguntaron hoxe no periódico, no Progreso. Oiga, usted la clase política, dixe, mire, non se confunda, oiga, Eu son da clase traballadora. Son mestre. Pero eu traballo. Doulle clase a 400 alumnos. Podrá ser criticar o que traballo eu. Pero son da clase traballadora. Non me confunda. E o PP anda con ese rollo. É todo igual, non hai nada que fazer, non vai a desabotar. Droga no colacao desde a mañá. Sí, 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 sí. No, fijaremos que mérito é. Tíranos un oso e peleámonos entre nós. Hasta a mí me dixeron un día entrando nun bar, van te poñer juapo ahora os do PP, van se limpar a extra de Navidad. E dixen eu, me parece que vas quedar máis juapo tú. Porque eu veño a tomar alguna cerveza que outra. De Navidad pa diante vou a comprar no supermercado. Máis barata. Sí, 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 sí. Claro. Sí, sí. Máis barata. Os zapatos son os da boda, hai que aforrar. No, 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 no. A peluquería, teño pouco pelo, melena. E pensades que é de broma o que digo, hai que botarlle un pouco de humor porque tamén vimos aos mites a rirnos algo. Pero eso é o que está pasando. Eso é o que está pasando. Pensade ben no que digo, porque fun outro día a Monterosa e saliu un labrador, non sabes, así, desbocado. Político non todo nunha mierda, ladroso. Dixen, fala comigo. Está usted falando comigo. Mire, eu son do BNG primeiro. Quen vos goberna a ustedes é o Partido Popular. Non están ben. Nunca peor estuvemos. Dixen, pois o que ten que fazer logo é seguir votando o Partido Popular para seguir igual. Porque viña a ver a mí se me... Eso é campaña do Partido Popular, non vos olvidéis. Droga dura a la vena, non el colacao. Vou acabar, vou acabar. Os do BNG, que é na provincia de Lugo a única candidatura nacionalista, acordaivos, non deses que que defendemos a terra na que nacemos, home, é que a queremos poñer a producir, que hai recursos, hai enerxía, hai aforro, hai xente mao de obra, como que non, cantos miles de galegos se foron a Alemania sin un peso e non sabían nin inglés nin alemán, que nos veñen a dicir a nós. E agora, para acabar, porque está con o noso presidente, permitideme, xa que falei de minutos musicales, dedicarlle unha canción. Vos que sabedes que algún día me vistes por aí ca gaita tocando, tamén hai que alegrarse. Porque o colacao quere nos convencer a nós que non hai maneira. E eu estou convencido que un país, un pobo que cree nel, fai o que queira. Tardará tempo, pero fai o que queira. Cando eu estaba na mili, alá en Sevilla, hai ben anos, que nos facían a Dios a Lina Mili, xa sabedes como é o tema. Fai o burato, un día traballando, o día seguinte,
tapa o burato. Amargábante. Pues cantaba, comprei unha canción dun home que se chamaba Suso Bamonde, e tiña unha canción que decía, vou botar un pouco de água porque hai moitos músicos mirando, depois han criticar. Dice do bloque, cantar, canta así regular. Pero é para explicar o que quero dicir. A canción decía, no lusco fusco pasa un gaiteiro, non sei si de mar ou de vento, cante chorón de ben con laios no roncón, trinos no punteiro. Leva terra con il, sen il sabelo,